Un total de 2 millóns de euros. Este é o orzamento do que disporá a Asociación Ría de Muros Noia para desenvolver a súa proposta e facer o seu xeodestino, se cadra aínda máis apetecible. Trátase dunha das 9 que resultaron elixidas para poder optar aos fondos da convocatoria extraordinaria dos plans de sostibilidade turística en destino, o que o Goberno Central e o Autonómico, a través de fondos europeos, destinan no seu total preto dos 15 millóns de euros. Todas as accións focalizaránse en 4 eixos fundamentais: transición verde e sostible, eficiencia enerxética, transición digital e competitividade. Incluiránse actuacións en todos os concellos coa finalidade de potenciar os recursos desta zona, vinculados ao turismo industrial nas minas de Sanfins ou ao turismo mariñeiro ou cultural, con sendas litorais, miradoiros e o fomento do itinerario cultural a Santiago da Ría de Muros Noia, no que están inmersos dende hai varios anos. Empezamos con 25.000 euros que nos daban como xeodestino, empezamos a traballar, a creer nos mesmos que éramos un xeodestino importante e significativo, e estamos hoxe aquí para presentar un proxecto que son 2 millóns de euros que se cambia todo por completo e esperamos poñer este xeodestino no lugar que se merece. O vicepresidente Alfonso Rueda destacou a importancia deste proxecto e o que suporá este impulso económico para poder afrontar novos desafíos. Aproveitar un investimento importante. Despois de todo o traballo feito, efectivamente, decía Teresa, se aquí non haberá un traballo de xeodestino, en unión dos concellos, e un darse conta da enorme riqueza, enorme potencial que ten toda esta zona, dentro do litoral de Galicia, nos quixemos, dentro dos 3 eixos que van ter os proxectos de Next Generation no ámbito turístico en Galicia, empezar este ano co que creo que é o noso maior tesoro, que é o noso litoral. Temos moitos, pero o litoral, comunidade autónoma con máis litoral de España, máis que Andalucía, algúns pensan que Andalucía, pero non é Galicia, que temos máis litoral. A execución destes proxectos deberá materializarse na próxima bianualidade, no período 2022-2024.